Moi boa xente, que tal, como estamos? Benvidos a un novo programa de O Radar. Seguimos con esta quinta tempada que está quedando ben interesante. Lembrade que todos os programas están disponibles en YouTube e en Spotify. E espero que cando isto se este emitindo tamén en iVoox e en YouTube Music, porque como teño tanta xente que me escoita, cantos máis sitios mellor, pero sí que é verdade que quero telo en cantos máis lugares, porque nunca se sabe quen pode chegar a descubrirte en todos estes sitios, pero leva tempo, quero subir as 5 tempadas, así que imaginade, porque 200 conversas, casi 214, cando esta se publique seguramente, eso leva moito tempo pero bueno, YouTube e Spotify aí vai estar. Hoxe cunha nova conversa, hoxe cunha nova visita que ven por primeira vez a Canle, unha persona que eu coñecín a raíz da súa participación en Son Emerxente, unha persona que eu puiden ver en directo no Festival de la Luz do ano pasado, se non me equivoco que foi. Sí, estáme asentindo aquí, foi o ano pasado, que outro día estaba pensando nese Festival da Luz e pensei que fora xa fai 2 anos, e Ah, foi o ano pasado, que é increíble como pasa o tempo. Alguén que ven de participar no Río Verbena Fest, que compartiu escenario cunha convidada da pasada temporada e que agora mismo está estrenando nova canción que leva por título Mamá. Así que vou calar a boquiña o vamos a poñer xa en pantalla, porque hoxe é un placer para min ter con nós a Javier Lago. Que tal? Como estamos, tío? Moi buenas. hola, muy buenas, ¿qué tal? Todo muy bien, ¿qué tal ti por ahí? Hoxe, pouco así, que a cabeza feito un bombo, aproveitei que teño moito tempo libre hoxe, estou gravando unhas cuantas conversas e xa non me dá a Claro, cabeza xa claro, para estamos aquí, claro, facer. saturados. O sea que, se ves que te pregunto cousas que non teñen nada que ver coa túa carreira, tú sigue, Nada, tú de sígueme a golpe podo ser corriente. astronauta, pero iso tamén é moi divertido, non? Podemos aquí comezar a falar de cousas que non teñen moito sentido e o mellor hai un filón. Oye, cuidado que fíjate que estaba ahora pensando e digo, ese en vez de facer entrevistas serias, ou serias tampouco son as que fago eu, pero bueno, con sentido, non? Falando do que realmente presentades, por que non empezar a meter polo medio datos falsos e a ver se a Vale. xente está atenta ao que facemos? Y se cuela, cuela. Claro, é que igual por aí, oye, hai un programa que non quero tirar aquí hate nin nada. Total, tirar hate a unha persona que ten miles e centos de miles de seguidores e ointes a nivel España, que fai entrevistas creo que non solo bueno, a cantantes, creo que a actores tamén, pero solo llevin cousas así sobre cantantes, que teñen unha sección que o cantante en cuestión solta un bulo sobre a súa carreira, sobre a súa Ah, vida, sí. sobre algo, e o sacan por aí e faime gracia porque moitas veces digo, pero como te podes creer isto? E a xente cae nesas cousas e algo polo estilo aquí a versión galega pois igual non era mala, que polo menos a Y viralidade estaría aí. totalmente, aparte son esas, eu coñezo que do que ti falas por eses clips que se acaban viralizando e digo, estas cousas non teñen moito sentido, como pode ser que cheguen a tanta xente? É que, de feito, o último que vin, xente, ao público que está vendo aquí, vamos a coñecer a Javier Lago, vamos a coñecer a súa carreira, vamos a falar do single Mamá, vamos a falar de moitas cousas, pero os que xa me coñecedes sabes que aquí desvariamos moito. Pero o último vídeo que vin sobre isto, de feito, era ao de Viva Suecia, o cantante de Viva Suecia, dicindo que el iba a ser o cantante de Arde Bogotá nos seus, na idea original. Xa ves, xa non é que diga eso que diste, bueno, pode ser, pois podría ser se o pensas, pero a historia que conta, diste, pero vamos a ver. Escoitado o que está dicindo e a xente nos comentarios, pois menos mal que no, porque no pegabas, non sei que, como, a ver, por favor, escoita o que está dicindo, joder. Pois, se queres, che deixo unha exclusiva, eu vou ser o novo cantante de La Oreja de Van Gogh, eh? Digo unha cousa, non te metas nese berenjenal. Non, mellor que non. Non te metas nese berenjenal, mira, eu destas cousas que diste, hostia, se me ofrecen agora facer un programa ou meter, no teu caso, pois meterte nun proxecto, seguramente o de la oreja de banco, por moitos cartos que tiveses diante, non sei ata que Peliagudo, punto compensaría meterte peliagudo, neso, eh? meterse en medio dunha guerra complicada canto menos, sí. Mira, vamos a centrarnos un pouquiño, vamos a poñernos en situación, porque eu dicía que eu te coñecín por Son Emerxente, onde compartiches clases ou estudios ou mentorías ou como se lle queira chamar a todo eso con xente que pasou por aquí pola Canle con xente moi amiga. Eu vinte ese ano
no Festival de la Luz, que o ano pasado, pero de verdad que outro día estaba pensando ese festival e pensei que fora fai 2 anos e digo, miña nai querida, como pasa o tempo. Vouche facer a pregunta que máis odio do mundo, Vale. pero que este ano, como estou dicindo sempre, a quero facer, non sei por qué. Que Mm. é, como te describirías ti a ti mesmo? Quen é Javier Lago? Que é a peor pregunta que se lle pode facer a alguén e eu non sei por qué agora mesmo me gusta facela. Isto é como nas entrevistas de traballo, cando comezas a dicir o meu cal é o maior defecto? Que son Aí moi está. perfeccionista, non? Pois vai por un pouco por aí. Como son? Non sei, eu creo que son estas preguntas que eu podería elucurar moito, pero son estas preguntas que é mellor facerlle ás persoas que neste caso me rodean a mí, non? O sea, os meus amigos, a miña familia, creo que ten máis sentido que sexan eles os que respondan digan as cousas boas, as cousas malas, as cousas, non sei, o que teñan na cabeza. Eu non sei que podería dicir, a verdade, que quen son? Eu son músico, multidisciplinar, cústame bastante dicir a palabra artista, pero estou intentando, bueno, achegarme un pouco a ela. Eh, porque supoño que engloba un pouco todo o que fago, non? O sea, así como artista, pois bueno, me parece un pouco a veces escoitármelo a mí mismo me parece un pouco pretencioso, pero Síndrome de impostor, quizáis. Un pouco... sí, pode ser, un pouquiño, pero estou traballando niso, eh? Algunha vez así me pillas un pouco coa guarda baja e aí me cuelo. É que estaba dicindo unha cousa agora que por eso te cortei un pouquiño que o que te coste dicir que eres artista o que che coste definirte pois desa maneira que é curioso, non? Porque ao final ti xa tes un traballo publicado, xa hai unhas cuantas cancións, xa levas uns cuantos concertos en riba, unha participación, por exemplo, moi recente no Río Verbena, que a todas definición que pode haber de artista, ti estarías incluído e, sin embargo, costache ti mesmo asociarte a eso. Sí, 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 sobre todo porque son estas cousas que noutras persoas que poden estar facendo o mesmo, velo claramente, non? O sea, é como moi evidente, pero sí que como un término me parece como tan bonito, tan preciado que como prefiro achegarme a él con un pouco con respeto. Entón, sí que son artista e podo dicilo, pero de momento digo coa boca pequena. Que a boa pequena, que ao final é certo, non? Que eu estaba dicindo agora, vamos a coñecer tamén un pouco os teus inicios, como chegaches hasta aquí, non? Pero agora estaba enumerando cousas que non son para nada sinxelas de conseguir, como é publicar un disco, como é poder participar en varios festivales, poder ter algún que outro concerto, que a xente se fixe en ti, non é para nada sinxelo, como todos máis ou menos sabemos, e con coñecer un par de proxectos musicales sabemos o difícil que é publicar en sequera unha sola canción, pero que ao mesmo tempo é todo o necesario para manter os pés na terra, non fliparse tampouco, que supoño que tamén vai un pouco por aí o teu pensamento de, vale, teño isto, pero joder, hai que pois traballar moito, hai que seguir currando, hai que isto non é solo por isto xa son aquí a maior estrella. Sí, claro, que ademais hai unha cousa, por suposto eu falo dende a miña experiencia, non? Pero hai unha cousa, eu encaro como a profesión, digamos, dunha forma moi de currito, quero dicir, teño estes traballos, teño que facer isto, o sea, xa, sí que hai un componente, digamos, un pouco máis onírico que isto da inspiración e todo o que rodea as artes, a cultura, non? Por suposto, iso está, pero tamén hai outra cousa que é un pouco de funcionariado, podemos dicir, non? Que é sentarte, mandar moitos mails, cubrir determinados documentos, bueno, con proceso como un álbum, facer os diseños e cousas así, son cousas que pois, tes que meter dentro dunha xornada laboral. É que tú, mira, últimamente está sendo bastante un pouco estos temas, estas cousas, porque
non somos conscientes, eu por suerte xa son moi consciente, non, pero o público normalmente non somos conscientes desto, de que o voso é un traballo e canto máis baixo en canto a nivel de fama, en canto a nivel de números, en canto a nivel de presencia en festivales, en redes e demais, é moito máis traballo porque, claro, son todo cousas que facedes vos e que ti estás facendo seguramente, como ahora falaremos, algo que che gusta moito, algo que seguro que de Mm. pequeno pois igual xa soñabas ou tiñas en mente poder facer isto, pero claro, é o teu hobby, é a túa diversión, pero é o teu traballo e implica moitas cousas que non se ven, pero que por desgracia son tan necesarias ou máis que a propia canción que presentas, como este caso Mamá que estás agora presentando. Sí. Sí, por suposto. De feito, que falas dos hobbies, outro día estaba falando coa miña parella, non sinto que, o sea, xa hai uns anos, o mellor sí que a música era un hobby, pero dende hai un tempo colleu máis importancia, colleu unha relevancia na miña vida tanto persoal como laboral, digamos, a pesar de que non vivo da música como tal, pero sí que, bueno, forma parte da miña vida laboral, por suposto. E, e como que sí que me dá un pouco de pena de haber perdido esta cousa de hobby, de afición, ¿no? Por algo, ¿no? Entón, como que, bueno, eu creo que son as etapas das cousas, non? O sexa, ao mellor dentro duns anos, cando, non sei, o que vai a pasar, non? Se a cousa vai para arriba ou vai para baixo, pois volve un pouco esa sensación, pero agora mesmo sí que é certo que hai unha presión que poño eu, eh, e que se dilúe un pouco esa cousa de facer música, neste caso, como puramente hobby, digamos. Unha presión que é normal que te poñas porque ao final eu sempre penso, non, eu póñome moitas veces eu de exemplo como alguén que fai isto por puro hobby e que por circunstancias X non me plantexo dar un salto a maiores porque non estaría preparado por psicolóxicamente ou por outras circunstancias para o que suporía tentar dar a isto bueno, un toque máis profesional ou un toque que me puidese intentar aportar carto, non? Pero cando tes un proxecto musical ou un proxecto calquera como pintor, escritor, calquera cousa que poida ser o teu hobby, pero que, bueno, que de alguma maneira pois queres que che poida aportar cartos ou queres poder vivir deso porque sabes que é o que che apasiona, ese momento no que, claro, pasas de que ti podes ir a un bar a cantar a tocar, podes subirte a un escenario dun colega a tocar daquela maneira, pero claro, cando xa empezas a publicar, cando xa empezas a meterte a cousiñas, pois, como son emerxentes, xa empezas a contratar a festivales, xa Claro. empezas a dar eses pasos, claro, aí obligatoriamente tens que poñerte unha presión, aínda que sepas que é moi difícil todo o que vas a facer e moi difícil superar etapas, pero claro, ou te pones esa presión ou é moi Claro. difícil ser capaz de dar cada vez un plus máis e cada vez ser un pouquiño mellor. Claro, hai unha profesionalización deste hobby, deste anteriormente hobby, non? Coas súas cousas boas e as súas cousas malas. E, además, é unha profesión super cambiante, depende do momento no que estés, non? O sea, non ten que ver nada o momento no que estou agora que como estaba hai pois un par de anos, 3, antes de sacar o disco, non? Eh, supoño que non terá nada que ver dentro de outros 2 anos, non? O sea, vai cambiando moito, vai cambiando a xente que tes ao redor, a xente que forma parte do teu equipo. Bueno, pois vanse colocando as cousas de forma natural. Por suposto, se traballa moito agora mesmo, pero non creo que as cousas non creo que no caso de que desto avance, evolucione, non creo que vaya a disminuir o traballo, senón que creo que vai a aumentar. O que pasa é que vou poder ter pois máis tempo para dedicar o que máis me gusta, que é puramente compoñer, diseñar todo o universo ao redor das cancións dun álbum, que para mí sería o maior regalo, poder facer iso. Porque vamos a ir un poquinho para atrás, vamos a ir un poquinho a fai uns anos. Como era Javier de pequeno
En canto á música, ti eras deses rapaces que xa cantabas, xa querías tocar instrumentos dende pequeniño, dos que chegaches un poquinho máis tarde, sempre soñaches con poder cantar, como eras ti ese Javier de fai 2 días? Sí, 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 de fai 2 días espero que se manteña aí moi presente, a verdade, porque creo que é algo que non deberíamos de perder. Pois ese Javier, ese sí que era cantante dende que comezou a falar, vamos. E hai unha anécdota de, creo que tiña eu como 3 anos, unha cousa así, de estar cantando nun bar unha canción de Disney subido a estas neveras, non? Bueno, este tipo de anécdotas que te van contando ao largo dos anos, pois sí que vas creando esta imaxen de neno super cantarín, de neno super extrovertido que disfrutaba moitísimo das bandas novas de Disney, dos grupos da época, La Oreja de Van Gogh, Amaral, todos estos, ¿no? Ese neno, en que momento, porque isto tamén é unha cousa que últimamente me interesa moito, porque cada vez penso máis que a vida son momentos ou hai cousas que che fan pois querer dedicarte a algo, cambiar de traballo, cando ves a unha persona e te enamoras dela e dis, pois quero que pasar o resto da miña vida con ela, cando de repente dis, pois non quero pasar por pasan cousas. Cal é o momento no que ti pasaches bueno, cantar aí subido unha nevera, de facelo así, pois, sen máis, seguramente, pois, por cantar, porque era unha diversión puramente, a empezar a dicir, e si empezo a facer algo máis, e si empezo a dedicarme a isto ou a expoñerme públicamente facendo isto, cal foi así a cousa que che cambiou un pouco o chip? Pois a ver, non sei se hai un momento claro, non? O sexa, creo que foi unha cousa moi natural, que tamén por outra parte me parece bonito. Sí que ao terminar a carreira, pois como que esta especie de limbo de que fago eu coa miña vida, non? Por primeira vez non teño horarios, non teño nada, e foi un pouco como, bueno, vamos a explorar isto que sempre estivo en min e que por diversos motivos ata nese momento estaba nun segundo plano. Vamos a explorar, vamos a clases, vamos a... ¿no? Foi pouco antes da pandemia que sin ningún tipo de pretensión algunha publiquei unha canción. De feito, estábamos grabando un vídeo e tal, e digo, bueno, ainda que sexa un cacho así, o sea, ainda que non sexa a canción entera, publico 1 minuto, non pasa nada. E gravamos a canción entera e quedou bastante guai, e dixen, pois mira, subo a YouTube, está guai. E de golpe foi como unha oleada de moito cariño, inesperado completamente. Claro, os meus amigos, e sí que había como antes de todo isto eu tivera un grupo, entonces sí que había moita xente que sí que sabía que eu cantaba e demais, pero sí que esta canción, que foi Aunque te quiera, como que me abriu unha porta a que me coñecera outras persoas, non? Máis allá do meu entorno. Entón, pois eu creo que foi ese punto. Despois diso, non sei, apunteime a un concurso, despois a pandemia como que o ralentizou todo, non? Por suposto. Pero despois ese verán tamén, como estaban así facendo actuacións un pouco máis, bueno, tiñamos esta cousa que non se podía salir da localidade, bueno, estas cousas, entón se facían como concertos moi reducidos, entón participei nas festas de Pontevedra, bueno, como que de golpe como que a cousa como avanzaba, collía un corpo. Foi absolutamente sen ningún tipo de pretensión bueno, foi como, venga, tiramos para adelante e a ver que pasa. Si, saca unha canción, vai saindo un concertiño, vai saindo outra cousa, vai salindo, vas pillando o gusanillo, vas pillando e ata agora. Sí, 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 tal cual. E aparte estas cousas como que fan que funciona algo e digas, vou seguir non sei que, e acabas compoñendo moito máis, acabas como esta emoción, acaba sendo moi contagiosa, é moi guai. Quizás tamén un pouco máis fácil de levalo que se tiveses igual unha idea e uns plazos, non? Que de repente pois ves que te van surgindo concertos, vas vendo que va gustando, vas vendo que te va gustando a ti e que lle vas gustando a xente, e claro, aí vai crecendo semillita, ata que de repente diste, Claro, hostia, pois, joder, isto que era claro, tal unha cual. canción e ahora quero máis. Claro, é o que falo, de que nese momento eu non tiña presión. Agora sí que teño presión, entón agora sí que hai
uns plazos, hai un pensar en cando saen as cousas, cando non, hai unha responsabilidade co proxecto, non? En ese momento non, era todo un lanzarse a facer as cousas por feito de facelas, non? Sen maior pretensión, sí. Esa pureza é algo que boto en falta un pouquinho. Claro, é que ao final pois ir a actuar, que te chamen ir a actuar, non ter esa, pois, bueno, un pouco esa presión de que, joder, pois vas a actuar, bah, gusta, gusta, non gusta, non pasa nada, agora te chaman pois eso, nomeaba o Río Verbena como último gran lugar onde así actuaches, un festival que estamos falando xa que 2 anos, pois xa ten un certo caché, claro, non é o mismo Claro, ir ás festas de Pontevedra época pandémica que bueno, xa é sí, un sí, pouco sí, pues, sí. vou aquí, non pasa tanto que agora que xa é como, hostia, isto hai que preparalo, pois estar horas para ensayar, Claro, preparar ben o set exactamente. list, ben que, pois incluso pensar que digo, como fago, e que se pasa algo mal, ostras, joder, vaya oportunidade, non? Un pouco perdida esa presión, claro, o que estamos Claro, falando. todo ten as súas partes boas e as súas partes malas, non? Así como digo que boto en falta un pouco esa pureza, esa inocencia, eh, iso é incompatible co momento que estou vivindo agora mesmo, non? Que hai que estar como un pouco máis atento a todo, non? Eh, por iso, o mellor, pois renuncio a eso, pero estou gañando outras cousas maravillosas. E como dicías antes, a vida son etapas, e cada etapa ten o seu momento, e hai que saber disfrutalo. Entón, estou nestas. Disfrutar o momento que sen dúbida é o máis importante. Ao final, ahora pois sí, hai unha publicación, hai uns concertos, ahora virán cousas que falaremos tamén a partir de agora, pero pensar que o que veña virá, pero pois compoñer, disfrutar do momento de compoñer, disfrutar do momento de gravar, disfrutar de todas as cousas, non? Como parte importante, non? Perder a pureza, pero non perder a diversión. Exactamente, sí, sí, é que está moi ben resumido. Eh, é como, bueno, recoller un pouco de cada etapa. É o que hai que traballar niso. E agora que estás traballando, agora que estás dándote conta de todo o que hai dentro da industria, volvemos a ese Javier, non ese Javier pequeniño, senón a ese Javier, pois, época pospandémica, actuando aí esos concertiños un pouco. Ese Javier se imaginaba todo o que suporía ter un proxecto musical. Todo o que estamos a falar de ter que mandar mails, de ter que preparar, pois pensar ben todas as cousas, tiñas unha mínima idea de todo o que había detrás das cancións. Bueno, non me era tan descoñecido, non? O sexa, sí que sabía que, bueno, por suposto, moitísimo traballo, non? O sexa, eso é algo que sempre tiven diante. Por suposto, hai moitas cousas que descoñeces, hai moitas cousas que todavía descoñezo hoxe en día, por suposto, non? Pero sí que sempre tiven esta cousa de respeto pola dificultade. De respeto pola dificultade, bueno, por unha estes engranajes da industria que son a veces moi complejos e como que comezar dende fora pois parece algo moito máis grande, non? Despois nos metemos e, bueno, se van coñecendo as cousas e, bueno, máis ou menos vas puidendo intuir como funcionan as cousas, non? Pero sí que é certo que sempre tiven como moito respeto por todo este traballo que tiña por diante e non me era moi descoñecido, ou seja, tiña unha certa noción de como poderían ser as cousas. Cal de todo que levas aprendido, decimos que queda moito para aprender porque é como a vida, ti vas Ujú. cumplindo anos, chegas aos 35 que teño eu e sigues tendo cosas que aprender, siguen salindo cousas que dicías ti, joder, non me imaginaba isto que era así a vida, pero que se tivese esa posibilidade de ese Javier que estaba dando os primeiros pasos musicalmente, encarándose hacia o que eres agora, que consello lle darías? Que cousa lle dirías de prepárate para isto? Prepárate, bueno, prepararse non sei se
sempre está este discurso de eu non me diría nada, non. Eu sí que non sei, me gustaría intervir, non? Na miña vida e non é que me arrepienta das cousas en xeral, non? Porque estou contento co momento no que estou moi satisfecho coa miña vida agora mesmo. Eh, pero sí que é certo que, joa, hai cousas que se podían ter afinado. Pero sobre todo ten que ver coa confianza nun mesmo. Non por nada, o primeiro álbum que saquei chamase Perdón por las molestias. Que ten este significado de sentirte un pouco intruso, de estar como de que todo te parece un pouco que estás forzando a situacións, que tens que pedir, bueno, disculpas, permiso para poder ocupar o teu espacio, que por outra parte é algo que nos corresponde e que temos dereito a habitar. Que non é unha tontería o que estás a dicir, outro día dixeme cando vos escribo os artistas e tal, normalmente moitas veces remato con bueno, disculpa as molestias, no, me presento, soy Daniel tal, quero entrevistarte, tal, explico un pouquiño, e despois sempre moitas veces acabo con disculpa as molestias. Un grupo que vai vir por aquí próximamente me dicía que, a ver, non me chaman gilipollas, eu creo que por falta de confianza, pero disculpa los metes, nos estás proponiendo unha entrevista, estás a mensaxe totalmente educada, non pidas perdón por algo que non pasa nada, pero que sí que é verdad un pouco o que dicías ao principio de non sentirte 100% artista ou non ser capaz de dicilo, que é como, joder, dites todo o dereito do mundo de coller unha guitarra, poñerte a cantar, tocar un piano, tocar unha batería, poñerte a gritar nervio dun Sí, sí, sí. escenario e non pasa nada por facelo, pero está aí esa sensación, claro, eso como é a cabeza, como é a cabeza realmente. É unha pasada e non sei se algún día deixaremos de ter esta loita, non? Pero sí que é certo que tamén é moi importante ser conscientes de todo isto, non? Ser conscientes de que, bueno, dos nosos límites mentais, non? Intentar superalos. E para min este era un dos máis grandes e por eso un pouco foi o discurso ao redor do álbum. Pero mira, moi guai ese pensamento de dicir, mira, o que lle diría é ten confianza, non te preocupes eso, porque é verdade que depois, ao final, o que se di tamén non, a vida, todos os erros que cometes, pois che levan ao que estás agora, ou o que faz che leva ao que está agora, pode ser certo, non o sei, ou hai veces que hai erros que cometín que digo, pois igual prefería que mo dixese eu a mí mesmo e Sí, non sí, cometer, sí, pero sí. sobre todo que diste esa cousa de ter confianza, porque eu creo que ao final a confianza é clave para moitas cousas, para o mundo laboral fora da música, para o mundo laboral na música, para a vida personal, porque moitas veces pois perdes o amor da túa vida, o que pode ser o amor da túa vida porque non lle Claro, dixes nada, perdes unha amizade porque non dis nada, que a familia é o mismo e poder dicir, oye, ten confianza e conseguir a ti mesmo darte a confianza o Javier de fai uns anos, sí que sería dende logo o que se dieron viaxero ao pasado para isto. Sería xa o claro top. que sí, que non significa que despois as cousas non poden ser positivas, por suposto, non? Pero bueno, obviamente hai unha persoa pode mirar atrás e dicir isto tiña que telo feito de outra forma. E non pasa nada, non pasa nada. A vida sería distinta? Pois non o sabemos. Pero tamén eses erros, digamos, por así dicilo, tamén nos están formando con, non sei, a nosa personalidade, o noso mundo están formados por todos estes erros e acertos. Eh, pero, vamos, convencidísimo de que se tivera o Javier de hai 5 anos diante, diría fai isto, fai isto, fai isto. Mira, de todas as cousas que sí que fixo Javier de fai 2 anos, de fai un ano, fai pouco, foi esa participación en Son Emerxente que como toda a xente, pois, xente que como Hidden, Filloas, que participan outros anos tamén, toda xente, Verde GZ, xente que foron participando neso, ten cousas boas, ten cousas malas, cousas mellorables, cousas que están moi ben, pero que imagino que con todo tivo que ser un punto tamén importante na carreira, porque unha cousa que eu vexo e que boto en falta e que non sei de que maneira se podría facer é que os artistas cando comezades falta pois alguén que che poida asesorar un pouquiño ou ensinarche cousas que non che van a cambiar seguramente a túa carreira, non vas a ser mellor artista ou vas a ter máis sorte en riba dun escenario ou as túas publicacións polo que te enseñan en Son Emerxente, pero ao mesmo tempo pois ter contactos ou que alguén che diga, oye, tens que Claro. focalizarte en esto,
Como foi para ti esa experiencia? Em, por diante estou super agradecido. Como dicíamos, todo ten as súas melloras, todo, ¿no? Por suposto, pero en xeral eu estou moi agradecido, estou moi contento co balance, me parece moi positivo. Porque, bueno, sí que me puxo no mapa de distintas formas, sí que me puxo en contacto con moitos profesionais do que, bueno, de outras formas non, non podría haber traballado con eles, como, por exemplo, Juan de Dios, que foi o produtor de Mamá. Eh, é moi bonito, sempre o digo, pero que é verdade. O proxecto é meu, persoal, único, e sí que é certo que traballos con distintas persoas, pero a inmensa maioría do tempo, o 90% do tempo, estás contigo mesmo. Atopar profesionais que con toda esa experiencia que teñen, pois que queran aportar algo ao teu proxecto, me parece un regalazo. Me parece un regalazo e me levo cousas moi bonitas de todo o proceso. É que ao final é eso, non é que che vaya que participar nun son emerxentes, pois vai a cambiar a carreira de ningún Claro, radicalmente, pero sí que é verdade, pois o que falábamos, non, de ese Javier que empezaba, pois claro, falta moitas veces, pois, oye, como subir unha canción á rede, a plataformas, ou como contactar con alguén, non é o mismo mandar un correo de, hola, soy Javier, esta é mi canción, que non con unha nota de prensa un pouco máis currada, estas cousas que, claro, ter profesionales que de alguna maneira te axudan, ou mismamente, pois agora, joder, ter contactado con Juan de Dios, que sempre digo, sempre que sale o seu nome de xente que por aquí pasa e traballo con el, é o putísimo Juan de Dios, que decir, que non son eu na miña casa, que estamos falando dunha persona premiada e que traballou con sí, sí. moitísima, sigue traballando con moitísima xente, claro, igual ti por poñer un exemplo, non digo, igual nin sabías quen era Juan de Dios, ou se o sabías, pois nunca te imaginabas poder traballar con él. Sí, sí, no, eso por supuesto. Sí que, vamos, o sabía perfectamente que o meu grupo, dos meus grupos favoritos foi Amaral, foi Juan de Dios, o produtor de Acero Salvaje, un dos seus mellores discos, a verdade. De feito, foi como que emoción poder traballar con esta persoa, aparte, máis al lado do puramente musical, pois, bueno, adentrarnos en estas anécdotas dunha persoa que leva tantos anos e que coñece tantísimo desta industria, non? Que esa é a cuestión, a cantidad de anécdotas, a cantidad de aprendizaxe que ten alguén como a ele. Que Claro. eu sempre digo, sempre esa cousa que digo, joder, non sei se algún día o entrevistase, xa solo de anécdotas Xa está. xa tería a charla E feita, aparte, pero para aparte por moitos falar, programas. e aparte por falar non vai ser. Que a mes eu falara con el moi pouco na gala fin de que se fixera do son emerxente ali no Sí, teatro en Santiago se me olvida sempre o nome e falar con el despois de pos gala que vale. estivera aí tomando algo e falar con el un pouco e me pareceu unha persona tan peculiar pero tan interesante, o sea, nese mínimo contacto que teño con el que digo, joder, é que pena non ter un proxecto musical para poder ir a gravar con el. Non, aparte de unha persoa tan cos pés na terra, o sea, é como, non sei, o teu vecino, sabes? Pero de golpe te fala da súa experiencia en Los Ángeles cando coñeceu creo que era, eu que sei, Lionel Richie, quero decir, de golpe como, non sei, estamos aquí en Coruña falando de Lionel Richie, como que cousas como que te explota a cabeza. Aparte, estaba rememorando, digo, vamos a ver quen estivo contigo na promoción, porque teño xente que sí que sei, pero vou a rememorar todo o que había, que o de Son Emerxente, ademais, Abril, a Moevo, que a Moevo pasou por aquí xa un par de veces, Candela Liste que tamén pasou por aquí, Catuxa Salón que tamén, bueno, que, joder, eu creo que entrevistei mira, entrevistei da túa promoción a Moevo, a Candela, a Catuxa, a Eris Mackenzie, a Filloas, a French, a futuro alcalde, a Marián, a Berter GZ, ahora te estoy entrevistando a ti y me quedaría únicamente a Pablo y a Abril. Hostia,
É que maravilla de Hai que promoción. facer o plano, eh? E que variedade de proxectos tamén che digo, Sí, que sí, sí, guapo sí. tamén eso, que supoño que eso, ese contacto con outra xente que fai cousas moi distintas ao que ti faz, pois como a Moevo, Fillo, Albert GZ, Claro. tamén ten que de alguma maneira aportarte, non? Tamén personalmente e profesionalmente. Súper, o sexa, eu creo que foi unha promoción maravillosa, o sexa, máis alá do puramente musical, persoalmente, teño moitísimo cariño por todos e todas as persoas que estiveron nos proxectos, non? Em, Foi unha experiencia super guai porque o que ti dis, éramos cada un do noso pai e da nosa nai. E este enriquecemento, como cada un enfocaba o seu traballo, como cada un enfocaba o seu estar neste mundo, no? Como estas maneiras distintas de ser artista, pois era como moi bonito, non? Moi enriquecedor, sí. E vamos a seguir evolucionando un pouquiño, vamos a seguir coñecendo cousas da túa carreira. Ese disco, do cal xa mencionamos un par de veces, ese disco debut que imagino que ten que ser moi especial tamén, non? Porque publicar unha canción está guai, publicar dous Sí. singles está guai, publicar tres singles sueltos está bonito tamén, non? Sempre ten esa emoción, pero xa publicar un disco, xa ter un traballo completo, xa ter unha carta de presentación xa pois máis consistente, como lembras todo o que supuxo tanto a preparación do disco como o lanzamento, como, bueno, o presentalo, todo o que rodea a ese traballo? Pois foi unha cousa titánica, o sexa, agora mesmo seguro que o encararía de outra forma, pero foi todo super intenso, non? Foi como un ano dedicado a bueno, sí, un ano. Foi un ano dedicado a produción, claro, porque isto foi a raíz dun crowdfunding. Entón, antes do crowdfunding, pois xa adiantara un par de cancións, non? Un Mm. pouco para, bueno, son un par de cancións de presentación do álbum e agora, pois con este crowdfunding quero acabar de financialo. Que foi un éxito, foi unha experiencia tamén moi chula o crowdfunding, porque foi como unha cousa tamén que me fixo estar moi en contacto coa xente, non? Estar moi atento ao que máis alá do puramente económico, por suposto, pero os comentarios persoais, bueno, estas mensaxes de ánimo, non sei, é un proceso moi bonito e que eu creo que para un artista así que está comezando que é moi enriquecedor tamén. E despois, unha vez foi completado este crowdfunding, pois estivemos Raúl Ben, o produtor, e máis eu, encerrados no estudio. Lembro días de 37 grados no estudio en Porriño, abafados de calor, pero sacando este produto para diante. Pois, creo que foi a final do verán, cando rematamos, non? Como por setembro, que estábamos xa acabando as mezclas, unha cousa así, setembro, outubro. E paralelamente tamén neses meses, pois, concretando tamén toda a parte do deseño, que foi como un traballo que eu disfruto moitísimo. Este empaque visual de todo me parece moi chulo, me parece como que eh, unha das patas máis importantes para esta música tamén, ¿no? Me parece como super necesario. E foi así como, bueno, unha etapa na que tiven a sorte de poder dedicarme soamente a facer este álbum, ¿no? Para, bueno, pues para dedicarlle todo o cariño que, que necesitaba nese momento, non? Eu o que tiña moi claro era que non sabía se, o sea, sabía que iba a ser o primeiro disco, pero non sabía se iba a ser o último. Vale. Entón, aquí había que hacer un all-in, toda a carne no asador, entón, pois por min non iba a quedar nova cousa. Entón, pois estivemos aí como locos todos eses meses. Que importante es varias claves que dixeches. O de agora o faría doutra maneira, o cal quere dicir que hai unha evolución para Por suposto. mellor ou para peor, pero hai unha evolución que hai un aprendizaxe, hai o querer ou ver que se pode traballar de outra forma. E isto de, sobre todo este me acaba de deixar moi loco, moi pasmao,
o feito de sabía que iba a ser o primeiro, pero non sabía se iba a ser o último, co cal quería telo pois ben traballado, ben currado e con Claro, cariño, que é verdade, porque ao final sabes, como a vida, o sea, música é como a vida, non? Pero sabes que agora, pois, estás preparando nova música, non sabes ata onde che vai a levar esa música e non sabes a circunstancia que che vai levar, pois, seguir ou telo que deixar ou a saber o que pode pasar e que é importante ter esa mentalidade, non? De, vale, vou sacar este disco, non sei o que vai vir despois, co cal, isto que vou a sacar, quero que teña todo o esforzo que lle poida dar porque isto é outra cousa. Falamos dos cartos, por exemplo, ese claro. crowdfunding que te axudou a gravar, pero o tempo que hai detrás dunha simple canción, xa non un disco completo, xa non ese de 10 cancións, 12 cancións, 8 cancións, senón xa unha sola canción, todo o que hai detrás, que claro, fai falta horas e horas para ter 3 minutos de tema, que eso E non somos conscientes. é súper difícil de cuantificar todo o que supón. Porque, claro, o mundo das artes pois ten esta cousa que a cabeza non descansa moitas veces, non? Entón, pois, como non sei, como estableces o valor do teu traballo? Pois é moi difícil, é moi difícil. Volvendo un pouco a isto de o primeiro disco, o último disco, eh, claro, esta etapa de músico emerxente, digamos, non sei onde vai parar, non? Non sei canto vai durar máis ben. Entón, pois creo que a actitude que eu teño que ter é esa de sigamos pa diante ata que as cousas se coloquen onde se teñen que colocar. Tamén che digo, mira que decides gravar un disco con todo o complicado que é gravar o disco, tes ese apoio que falabas tamén, que non é tanto económico, senón ver que a xente aposta por ti máis alá dos cartos, que os cartos son importantes, pero hai xente pois que confía en ti e vas e gravas o disco en pleno verán, que pa que ir á playa, pa que ir por aí de terraceo e ti veña metido. Bueno, Home, bueno, agua vería seguro, polo agua de menos. playa tamén, non? Entón, sí, Pero tamén houve. moitas horas de estudio aí con esas temperaturas que por que non gravalo en inverno? Joder, Bueno, pois un pouco, yo que sé, volvo ao que dicía de que eu tiña un momento para sí, sí, facelo, sí, non? sí, no, está claro, está Ou claro. seja, tanto persoal como profesionalmente tiña, pois eses meses, que tiven ese autorregalo e regalo das persoas que me rodean de poder dedicarme a iso, non? De respetar un pouco o traballo que estaba facendo. Entón, home, tampouco se pode estirar aquí o chicle eternamente, non? Sí, sí, a ver, e é verdade que é unha cousa tamén certa que o máis lóxico nunha carreira musical a priori pois é dedicarte igual os meses do verán a gravar, a preparar todo, porque é cando menos consumo musical en teoría hai, porque hai máis festivales, hai máis música en directo, hai máis Tamén, xente por tamén. aí, e é verdade que cando se pode aproveitar para gravar para despois ensinar a música no resto de meses, que eso tamén é verdade, pero joder, sí que é un pouco esa curiosidade, ¿no? De justamente, joder, o verán aí meterse, bueno, pero bueno, Pois foi, é la quer dicir, vida. foi o que cadrou, pero, o sexa, o disco comezou antes, o disco comezou foi despois de Navidade, das Navidades, porque o primeiro sinxelo saíu como por a finais de abril, principios de maio, unha cousa así, creo que fora. Ese sinxelo como que se maquetou a cara a finais do ano anterior, enero, unha cousa así, e foi, sí, o sexa, entre enero, setembro, outubro, máis ou menos foi o proceso do álbum. E como eres ti en canto a ti fas unha canción, surge como surge, cada canción seguro que surge do seu pai e da súa nai dunha forma ou outra, eso está claro, pero vale, ti tes unha canción, decides que esa canción pois vai estar dentro do disco ou dentro deste próximo traballo como é o caso de Mamá, ti tes esa canción. Entras a gravala, entras ao estudio, hai a produción, maqueta, mix, masters, todas as cousas que hai que facer. Eh, como é Javier Lago a hora de dicir xa está a canción, como hai que publicala?
cantas voltas che dá na cabeza ata que xa estás convencido e o produtor seguramente se está dicindo que xa está, que non vamos a facer máis, que xa está perfecto e ti. Pois non sei, pois igual. Pois mira, iso é un problemón porque creo que ademais somos un pouco os dous así. Tanto Raúl como eu, pois somos desto de que as cousas terminan porque hai que terminalas. Creo que, fíjate, que eu creo que falando do disco, o mellor eu tive máis frialdade no momento de xa está, sabes? O sea, como que non me permito hai un momento no que xa está. O sea, a canción chegou ata aquí. Por suposto, seguiríamos 3 anos máis e a canción daría 50.000 voltas máis, por suposto. Pero precisamente por eso os procesos creativos, creo, polo menos estes, non se poden dilatar tantísimo no tempo. O sea, unha canción como as que están no disco, tamén teñen que representar un momento concreto. Ese momento concreto non vai ser o mesmo se esa canción está producida en 2, 3 meses que se esa canción se dilata en un ano, en 2, en 3, porque non eres a mesma persoa. Que aí está un pouco a clave, non? Falaba desto, por exemplo, cunha convidada que vai ser antes que ti, con Amparo, que falamos tamén pois, da súa música, salía pois, con Adara tamén, con Xoana, con a nena, pois, convidadas desta última tempada, que son estos proxectos moi personales, proxectos con letras, como digo, que non son xenéricas, no sentido de que son cancións que surgen das vosas historias, de historias de xente do lado, pero que teñen ese carácter máis personal, que claro, tamén está o punto de non é o mismo unha canción que escribes agora que tes moi recente que che está afectando moito máis ou che está provocando cousas que, sobre todo, de cara a gravala, porque despois actuar en riba dun escenario, bueno, xa tes igual interiorizado e tal, Claro, e o podes levar. Pero a hora de gravala, eu me imagino que do máis complicado tamén é interpretarla nese momento de forma que a túa voz proxete tamén o sentimento que te provoca esa letra, que creo que tamén é o do máis vital, máis alá de toda a produción que poida haber ao redor. tal cual, moitas veces o que ocorre é que gravas unha voz na maqueta, a maqueta que normalmente, polo menos no meu caso, está moi pegada á composición, non? A veces, despois intentas emular o que ocorreu na maqueta e non hai maneira de emulalo. Sabes o que digo? Non ese sentimento tan puro, pois está nesa grabación. As notas poden ser as mismas, as respiracións poden ser as mismas, pero hai algo que va máis alá, que non sei explicar, pero que está aí. E que Entón, despois falaba por exemplo, nunha conversa con Iago Blanco, co produtor, entre outros, de Capital Moscou, de Rapans, falábamos un pouco unhas dúas conversas que tiven con el aquí na Canle, e despois tamén fora, que el tamén unha cousa que lle incide moito a xente que vai a gravar con el é o feito de como te sodía para vir a cantar. Porque ao final unha batería ou unha guitarra, pois igual non estás tan ágil, pero dentro de que tamén é moi difícil tocar, lóxicamente, pero podes ocultar a túa situación de outra maneira. Pero a voz non minte. A voz ti estás cansado e se vai notar que non dormiches. A voz estás enfadado absolutamente. e se vai a notar. E moitas veces tamén influe a hora de darlle forma final a unha canción o punto no que o día no que vas a gravar a voz pois o que sei, discutiches ca túa parella e queres cantar unha canción un pouco máis alegre e ese día, pois a canción alegre Sí, non vas a ser capaz porque ves de estar triste. sí. O sea, hai un montón de condicionantes, por suposto. Lembro un día de estar, bueno, na fase final intentando gravar voces e ter unha mañá de, joder, non dou unha, sabes? Foi un momento de, bueno, Raúl díxome, bueno, vamos a comer, vamos a facer unha pausa, non sei que, un par de horiñas, unha hora, o que sexa. Nada, comimos, charlamos, non sei que, e despois a tarde, pois, máis relaxados, comezaron a fluir as cousas, non? Pero é o que dis, hai un montón de condicionantes que moitas veces non somos conscientes
non? O mellor é que estamos un pouco dispersos, pero bueno, como a vida en xeral, non? Hai días que estás un pouco máis habilidoso nunhas cousas e outros días que te sintes como, bueno, debería de non sair da cama hoxe. Hmm. Pois isto é como todo. Mira, antes de poñernos a falar xa do seguinte paso deste que eu considero un pouco un Javier 2.0 que hai así un toque, considero e creo que é real, non? Que hai un toque distinto do sonido, non se perde a esencia, pero sí que hai como odio moito dicir isto tamén, un pouco non sei se madurez, pero hai como, bueno, Bueno, algo aí que xa profundizaremos, pero claro, estamos falando de gravar, estamos falando dos inicios, un pouco esos primeiros concertos, ese forma natural de ir meténdote no mundillo da música, concertos que levas uns cuantos, dicía eu, por exemplo, vinte a actuar no Festival de la Luz, ves de actuar no Río Verbena, igual que melloraches, igual que aprendiches a hora de gravar, a hora de compoñer, a hora de todas estas cousas, como te ves agora en riba dun escenario con respecto a esas primeiras veces nas cales non pasaba nin por asomo o chegar a este punto e facer todo o que fixeches? eh, o seja, son moi crítico con moitas cousas das que ocorren no escenario, non? Pola miña parte, sobre todo, non? O seja, como que cando remato, despois vexo vídeos e demais, sei perfectamente o que quero mellorar e o que teño que traballar, pero despois tamén teño outra vez este puntito de obxectividade, esta frialdade un pouco para analizar as cousas, non? E, e creo que o que ocorre nos concertos é un paso máis do que tiña acontecido ao mellor hai 2 anos, non? Estou moi contento de como estamos enfocando estes concertos alrededor do álbum de Perdón polas molestias, como se enfocaron un pouco con esta sensación de banda, de facer espectáculo, non? Biches no Festival de la Luz, e despois tamén nos posteriores concertos, como, no Río Verbena, ademais que estrenamos Mamá, a nivel visual, un pouco como estaba diseñado todo o concerto, non? Como de pe a pa, que ten esta cousa, ao mellor, de que non hai moito espacio de improvisación, que como espectador é algo que o mellor boto en falta, pero sí que como músico é algo que axuda moito ter moi claras as cousas. Axuda moito ter claro o que vai acontecendo en cada momento do concerto, non? Para apaciguar os nervios e tamén un pouco para prepararte, na preparación previa. Non solamente nos ensaios, senón mentalmente, senón un pouco no discurso, un pouco é todo isto. Sí, porque ao final eu vi outro día un debate en Twitter sobre si os grupos cando levan todo moi preparado, cando non e demais, e eu digo unha cousa, eu fago unha distinción entre proxectos que estades comezando e proxectos que xa me levan 10-20 anos. Os proxectos que me levan 10-20 anos, que me leven todo mallado, preparado, e todo sen lugar a improvisación, sobre todo en concertos propios, aí sí que me molesta un pouco máis, porque como xa tes as tablas suficientes, en teoría, Claro. como para poder improvisar. No voso caso, sobre todo, pois, a hora de ir a un festival que xa tes o tempo xusto, o lóxico é telo moi mallado, No. porque isto é real, ao final ti agora o mismo concerto no Río Verbena dentro de 10 anos, por exemplo, oxalá siga o Río Verbena e oxalá ti poidas volver a actuar aí, non é o mismo que te subas ao escenario do Río Verbena xa con 10 anos en riba de moitos máis festivales, de moitos máis concertos, que xa, pois, calquera erro que poida pasar, calquera cousa, a vas a saber levar de outra maneira e o público xa vai estar Sí. moito máis metido contigo seguramente que non agora, que ao final, joder, son o que falamos, son oportunidades que, aínda que non sexan perfectas, son necesarias para conformar todo o proxecto que estás facendo. Sí, ademais, logo está a casuística dos festivais, que son maravillosos, como que non sei, hai unha visibilidade tremenda, non? Formar parte dese cartel, aínda que sexa abrir o festival ás 5 da tarde, non? É moi positivo sempre, en xeral, non? Pero hai unha cousa que é tamén un pouco, non sei se hostil é a palabra, non? Pero é como
que ti tes un espacio moi concreto entre outros moitísimos artistas que tamén necesitan ese espacio. Entón, non hai marxe de improvisación. O seja, tes media hora, tes 45 minutos, unha hora no que ten que ir todo sen, o seja, sen improvisación, sí. Despois é moi distinto se ti tes un bolo solamente ti nunha sala, nun recinto X. Sí, sí, sí. Despois, a mí sí que me gusta eses momentos máis que non é improvisado, pero un pouco fluir no momento, non? O sea, non estar tan pendente do que está acontecendo no in-ear, nas ordes, non? Senón un pouco, pois, que haxa un momento, un par de cancións, 3 cancións, nas que sexa vamos a ver que ocorre aquí, un pouco cal é a maxa deste momento. Sí, porque aparte, dicías ti, o festival é unha cousa innegable, por moito que hai xente que diga que non. Estar nun cartel dun festival é a hostia porque de primeira vas a chegar a moito máis xente. Hai xente que vai ver o teu nome e nin se vai a molestar en ir a escoitarte, e outra, como é o meu caso, que eu sempre que vexo un cartel, eu sempre empezo polos nomes pequeniños para ir descubrindo cousas novas, pero é outra cousa que é moi innegable tamén. Abrir un festival, é verdad que non vas a ter a mesma xente que van estar a unha ao mediodía. É certo que moita xente que vai estar ali, igual ainda que te escoite, non vai a ser fan túa. Se o faz ben, igual non pasan a ser fan túa, pero se o faz mal, ou algo falla, ou a cousa non funciona, ou non vai fluida, esa xente indudablemente que xa non vai a escoitar nada máis, porque estás ti en riba, que non saben quen eres, e van a dicir, joder, que desastre de actuación, o tipo estaba perdidísimo, que pasou aquí, e van a dicir, xa non quero saber nada del. Co cal, ten que estar todo moi ben Tal cual. feito. E ademais o sexa, alguén ten que abrir os festivais, eso por suposto. Despois esta cousa de me dá igual que haxa 2, 3, 4 persoas. O sexa, se merecen o mesmo respeto que se si houbera 1000. E é máis hai outra Sabe? O cousa. sexa, dime. Digo, que hai outra cousa que a mí me parece que moitas veces perdemos a perspectiva cando se fala de que os artistas abrides os festivales, que alguén ten que abrir un festival, sexan ás 5, ás 8, ás 10, alguén ten que Sí, ser sí, o sí. primeiro, eso é así. Pero aparte de outra cousa, que ti vas a abrir ás 5, ás 6, a hora que sexa, vai haber un número de personas, seguramente moitos deles van a ser amigos teus, familia, xente que sí que te coñeza, van a estar os que xa están para facer hueco, pero despois pode pasar o artista que toca ás 9 da noite, antes de Aitana, por exemplo, antes de Bad Bunny, antes de quen sexa, e ese artista que está moito máis pegado que a ti, que ten moito máis números que a ti, seguramente se vai encontrar que as 10 primeiras filas é todo xente que suda da súa presencia. Co cal, Tamén. toca a mellor hora, pero se vai encontrar tamén cunha porcentaxe maior seguramente de público que pasa deso. Co cal, quer dicir, todos ten a súa parte tamén. Exactamente, en concreto, pois, lembro co Festival da Luz tamén, pero, bueno, como teño máis recente o que aconteceu no Río Verbena, pois, lembro con moito cariño, pois, o día seguinte, esa mesma noite, ver mensaxes no Instagram, mensaxes de xente que eu non coñecía de "Buah, que guai, non sei que buena energía, tal, gustoume moito, noraboa, tal". Non sei, como, bueno, pois o traballo estivo ben feito, entonces. Mira, e unha cousa bonita do Río Verbena, que eu iba a ir a ese festival, estou con ombro jodido, non tiña a posibilidade de ir, foi unha cagada, porque, entre outros, xa como nome que me chamou máis atención neste caso, estaba Andrés Suárez, Claro. que para min o meu segundo dios despois de Estopa, e ao final o puiden ver no Náutico, menos mal, pero non iba a poder ver, e é como mierda. Estaba outra persona a cal eu xa lle collín moitísimo cariño dende a súa visita aquí a Canle, que foi Carla Lourdes, con quen compartiches escenario, compartiches canción, que, mira, destas cousas que do que pode pasar no futuro, tes unha experiencia que supoño que tamén foi bonita, que compartir unha canción con ela nun escenario como ese. Cuéntame a intrahistoria, como surgiu? Foi algo improvisadísimo ou foi algo que falachedes antes?
Non, ou seja, somos super amigos, Carla e máis eu, quero a moitísimo, é unha persoa super luminosa, é fantástica. Non era a primeira vez que cantábamos xuntos, non? Xa noutros momentos, pero sí que é certo que era a primeira vez nun festival con tanta exposición, sobre todo ela que agora está con Esmenarte, pois pues, bueno, foi como un regalazo que me fixo, non? Deixarme aí este anaquiño cantar con ela. Eh, foi un pouco, bueno, o darnos ela xa estaba confirmada, creo. Sí, ela xa estaba confirmada, chamaronme a mí para no Río Verbena e foi como, Carla, estou no mesmo día, non sei que, pois facemos algo. O que lle dixen foi, claro, vente ao meu concerto. Me dicen, non, ten máis sentido que ti veñes ao meu. Cosa que eu pues, non vou dicir que non, porque me parece un puntazo. E foi un pouco así. Despois, como que lembro, nada, quedamos un día a ensayar, un pouco así por... E que nos vemos moi a menudo, quero dicir, somos amigos, quedamos a desayunar moitas veces, a contarnos aí as cousas, a sufrir un pouco xuntos a industria. E, e quedamos unha vez a ensayar, e despois despois tamén fixemos un ensaio coa banda para ver un pouco como iba todo, pero foi un pouco así tirarnos a piscina xuntos, foi moi guai. Que guai ten que ser, non? Porque eu sempre tamén unha cosa que penso moito que, pois o que dicías ti, primeiro disco pode ser o último, primeiro Río Verbena pode ser o último Río Verbena, a Sí, sí, saber sí. o que pode pasar, pero mira, máis alá de todo isto, pois xa te levas unha experiencia e aparte neste caso, pois sendo amiga que claro, xa ten que ser moito máis bonito compartir algo así cunha amiga que diste, mira, non sei o que pasará no futuro, pero sei que fixen isto e eso que nos imos a levar, non? Claro, eu o que intento facer sempre é como pensar como verei eu toda esta experiencia que estou vivindo nestes últimos 5 anos, sendo xeneroso, non? Cando eu sexa pues, anciano, non? Cando teña 80 anos, este vendo, non sei se haberá Instagram ou que haberá, ou volveremos a imprimir todos os recordos, álbumes de fotos que deberíamos de facelo. Oh, sería maravilloso. Sí, porque hai cousas aí que senón non nos pertenecen de todo, non? Non sei como será enfrontarme a todo iso, pero eu o que máis me gustaría é que chegado ese momento, pois pudiera ver as cousas con orgullo, aquí houbo moita emoción, moita ilusión, non sei como estaré nese momento, pero como ver este presente que estou vivindo como con moita amabilidade. Dicía eu que ti ahora estás presentando Mamá o teu novo sinxelo. Dicías ti que o presentaches no Río Verbena. Eh, ten que ser tamén especial, non? Presentar unha canción por primeira vez e aparte, pois o mismo, a especialidade, o que está falamos aquí moito nesta conversa, non? Pero facelo nun sitio como ese, porque claro, cando a publicas, cando sale en plataformas, está guai, non? Pero presentalo ante o público que non coñece ese tema, esa primeira vez, como lembras no momento no que empezas a cantala, como foi esa situación? Moi guai. O sexa, sí que é unha canción que estaba como moi pensada para levar o directo, para trasladar esa enerxía a un momento en concreto do directo. Pero esta cousa que se formou alrededor desta canción nese momento, coa xente que non a coñecía, pero que estaba escoitándoa por primeira vez, foi unha experiencia super chula, super chula, e ademais eu sabía que en cousa dun mes xa ia estar disponible en todas as plataformas, pois foi como estamos rematando este verán de concertos Xira X, chámao como queiras, quero facer como un pouco de non sei xo, un pequeno adianto das cousas nas que estou traballando, non? Foi como facer este regalo ao público, pero tamén autorregalo a min, non? Decía, esa canción que, joder, eu cando me saliu que a publicabas e a fun a escoitar, teño que recoñecer que de primeras me enganchou moitísimo, non é porque estes ti, que ademais hai unha mensaxe en Twitter que puxen poñendo a canción
e está aí a prova de que dixen esta Ai, que canción guai. mola, pero sí que foi como escoitar e dicir, hostia, espérate, o sea, sí que foi un pouco esa ruptura do que estabas a facer, porque sí que hai como un pouco máis, un toque máis electrónico, un toque, non sei Mm. se máis cañero, pero sí que como escoitar outra persona, mantendo esa esencia, pero sí que escoitar outra persona, non te vou preguntar exactamente o porqué, porque, pois, o que falamos, as cancións son momentos, son circunstancias, pero como afrontabas tamén, ou como afrontas agora o que intúo que é un cambio un pouco no sonido? A ver, é que mamá foi como un capricho. Hai unha cousa contra a que eu estaba loitando, que é un pouco esta imaxe que creo que eu transmito ou transmitía antes disto, que é un pouco esta cousa máis pura de cantautor, un pouco hermético, que se refuxa detrás da guitarra, que eu nunca me vin así. O sea, e de feito, creo que nos directos non está iso. Pero por algún motivo que non sei se descoñezo ou bueno, sí, que descoñezo un pouco, creo que é unha imaxe que sí que transmitín en certa forma. Entón, con mamá o que quería era explorar esa outra parte de min que, por outro lado, estivo sempre. O sea, para min non é novidoso. O sea, non sinto como que de golpe estou facendo algo rupturista, algo innovador a nivel no meu proxecto, non? Non sei, se me poño a facer guturales ou a cantar óperas, sí que notaría como Sí, sí, unha sí. ruptura, no, no proxecto. Pero con isto non a notei tanto. Sí que é certo que eh, sí que me chegan estas mensaxes de que enerxía, que cambio, que guai, pero eu creo que é unha progresión, un proceso natural, non? Eso non significa que o que vai a facer a partir de agora sexa puramente pop electrónico, porque eu creo que algo de todo isto xa estaba no disco, en algunhas cancións por lo menos, eh, xa estaban algunhas pistas de algo así, digamos. Eh, pero sí que creo que vai ser algo que contamine tamén un pouco o que este chegando. E trabajar con Juan de Dios neste caso, pois tamén foi como algo moi fresco, non? O sea, xa non traballáramos xuntos antes, non nos coñecíamos, el non coñecía o proxecto, entonces foi como unha cousa moi inocente. O sea, xa, eu quero tirar por aquí, quero tirar por alá, estivemos como traballando un pouco como plantexar a canción, e saiu este experimento, como queramos chamalo. Mira, dicías ti, esa imaxe que quedou ou que tiña a xente de min, de cantautor, de estar escondido detrás dunha guitarra, eu vou dar a miña opinión, que sí que é Vale, verdade que esa imaxe podía estar aí, pero vouche dicir o porqué desa vale. imaxe, na miña opinión, e non é solo contigo, senón con máis exemplos que vou a poñer. E é que o público somos uns ignorantes de carallo. Bueno, E o digo así, y estas son palabras mías, que se me eche la gente encima si quiere, pero somos ignorantes de carallo por unha razón, non no sentido de vemos unha persona cunha guitarra que se presenta cunha guitarra que pode cantar e defender perfectamente o seu proxecto cunha guitarra e asumimos que xa é unha persona que as súas letras van a ser tristes, que van a ser de cortarse as venas e que únicamente vai nos defender esa música por moito que podemos escoitar en Spotify el solo ca guitarra dunha forma triste. E a realidade é que non ten por que ser así e vou poñer varios exemplos. Un estás ti, que con banda cambia por completo o que poda ser a música solo con guitarra. Vou poñer outro exemplo, que é o caso de Andrés Suárez, que con banda en claro. riba dun escenario, joder, montase algo de festa dentro das súas cancións tristes e de cortavenas Sí, que ten, pero sí que se monta un pouco de festa. Vou poñer o caso de Luis Fercán, que el tamén. solo é unha cousa que sí que pode ser un pouco máis cantautor al uso, pero ca súa banda, a pedazo de banda que leva, pois cambia por completo. E outro caso dunha persona cantautora tamén, que se pode meter dentro do couso de cantautora, porque toca unha guitarra, que é MJ Pérez,
que Ujú. tamén se lle mete a ela na cousa cantautora e as súas cancións fai moita cumbia, fai moita canción de baile e vemos en vos a xente ao principio igual como vai, toca unha guitarra cando vos o que facedes é simplemente poder defender a música cunha guitarra cando o 90% de proxectos musicales de rock incluso cousas como Filloas a Muevo ou demais as cancións salen da mesma maneira guitarra Claro, en casa que pasa? Que despois a súa música cambia por completo oye, outra forma. a forma pero a forma de inicialas Claro. é a mesma. E pois eu poño un exemplo desta ignorancia un pouco, que é o meu irmán. O meu irmán, eu lle poñía a Andrés Suárez o meu irmán. Joder, Andrés Suárez, joder, está aí sempre con a guitarra, non sei que, tal. Veu un concerto a acompañarme para que eu non fose solo, Sí. e agora non sei se é máis fan el ou son eu. Foi con banda ese concerto e dixo, buah, pero é que Esa é ruptura, claro. divertido. E eu, claro, tío, é que, vale, cantautor, Andrés Suárez, perfecto, ok, pero joder, que a música pode ser así e hai que abrir a mente de que tipo isto con a guitarra, a música pode ser moi máis tranquiliña, pero con banda o empaque é distinto. Si eu non diría tanto ignorancia, senón que eh, en España, neste caso, vivimos un momento maravilloso dos cantautores, un auge maravilloso, sobre todo nos anos 70, máis ben, non? Eu criei-me moito pois, con as cancións de Serrat, ou seja, a Mm, miña nai, miña familia toda é un pouco o dios ao que veneramos, non? E, por suposto, iso está no meu ADN musical, non? E, por ende, tamén está no ADN, pois, pois, pois dunha, non sei, dunha cultura, digamos, por así dicilo, non? Aínda que sexa unha mistura de culturas todo isto, por suposto. Pero está un pouco neste imaxinario, non? Este cantautor un pouco hispano, non? Por así dicilo. No mundo anglo creo que non pasa tanto, non? O sexa, estamos como máis habituados a ver a outros cantantes coa guitarra como que teñen outro empaque, non? sí. E despois está esta cousa de que é ser un cantautor? O Aí está sexa, tamén. unha persoa que compón dende un punto de vista persoal sobre vivencias normalmente ou sobre emocións X eh, e o fai dun xeito individual, pero logo tamén hai moita xente que fai nun grupo. Mm, Quero dicir, Guille Galván, que compón para Vetusta Morla, o sea, forma parte de Vetusta Morla e compón temas para Vetusta Morla. É menos cantautor que Andrés Suárez? Pois eu creo que non. mm, Sen Senra. Sen Senra é o máis cantautor que pode haber. mm. Quero dicir, o que pasa é como o estilo vai por outro lado, xa non se mete no saco dos cantautores, non? Entón, para mí, os términos están un pouco diluídos. O sea, xa non me parece que o termo de cantautor xa non ten moito sentido no 2025. Ou por lo menos que deberíamos de darle unha pensada. Sí, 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 porque, sobre todo porque eu dicía o de ignorante, lógicamente exagerando, non? O público ignorante Sí, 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 exagerando un sí. pouco o asunto, pero sí que é verdade que tamén a veces sí que sinto, e isto sí que o digo completamente en serio, a veces sinto un pouco ese tono despectivo de el Mm, cantautor como algo malo, cando que non pasa nada, o sea, de feito hai moita xente pois que por desgracia ten que defender a súa música únicamente guitarra e voz, non tanto porque non queira facelo de outra maneira, senón porque os cartos, as circunstancias impiden poder facelo claro, de outra maneira. O mismo Luis Fercán, eu entrevistei no Paramonto Sonoro fai un ano e pico co lanzamento do seu disco e dicíamos un pouco falando da xira, me dicía el que ele iba a facer concertos el solo porque lle molaba a sensación de ir el solo e estar el solo, pero sobre todo porque económicamente non é o mismo ir con banda que ir claro. ti solo pois é máis fácil, o caché che poden pagar de outra maneira, cubres os gastos todos que implica ir a tocar de outra maneira, claro, se vas con 5 ou 6 personas, con 3, con 2, Claro. joder, cambia por completo e ao final está aí, pero hai unha realidade tamén. As etiquetas musicales agora mismo hai que poñelas porque hai que poñelas, pero se están Sí, diluindo pero por completo moitas delas. non sei se, o sexa, artistas urbanos que compoñen as súas cancións, pois non sei, é que non sei, é como unha cousa aí un pouco que
que non me ten moito sentido, polo menos coller ese término que estaba moi identificado nos anos 70 sobre todo, traelo agora cun contexto absolutamente distinto, non me encaixa, non me encaixa. Dicías ti tamén que unha cousa que te influiu agora, que te axudou a este sonido a presentar tamén esta canción, foi esa presencia de Juan de Dios, non? Esa outra persona que non coñecendo o proxecto empeza a traballar contigo e que aporta outra visión, que tamén é unha parte importante, non? Que supoño que tamén esta canción te pode servir tamén de aprendizaxe do importante que tamén un produtor e esas visións externas que poden axudar a a dar esos toques que unha canción poida ser distinta ou poida gañar moito máis, que supoño que tamén outra cousa, tanto co anterior disco, non, como agora, igual tampouco pensabas o feito de que un produtor é tan non sei se o pensabas ou non, pero que a importancia que ten un produtor para que unha canción sone ben ou sone extremadamente mal, que tamén Sí, hai sí, esos sí, sí. casos. Sí, eu creo que, pois mira, non vou dicir nomes, pero sí que gracias a que traballei moi mal con moitos produtores, aprecio moitísimo o traballo que fixen con tanto con Raúl Ben como con Juan de Dios. Eh, a importancia é clave, quer dicir, eu non sería nada, eu non estaría aquí falando contigo se non fora por Raúl neste caso, sobre todo. E que vai vir agora? Esto, claro, esta pregunta tamén o que estamos a falar. Os plazos son os plazos, hai cousas que ver, hai cousas que valorar, eh, pero un pouco a idea. Como se plantexa agora? Porque imagino que agora algún lanzamento máis igual vai vir no futuro, creo que un EP me parece, ou algo pode acabar aí, non o sei, pero que cousiñas están aí un pouco na túa mente? Pois mira, vou ser moi sincero. Me pillas nuns días tomando decisións, non? Que o que eu estou traballando agora mesmo é nunha especie de universo. O sea, de universo, o sea, borra isto porque é super pretencioso o que iba a dicir. eh, o que estou traballando é máis ben nun contexto, nun imaginario, non? Hmm. O que fixera antes era un pouco traballar nas cancións e despois darlle un empaque. O que estou facendo agora é ao revés. Sí que é certo que teño unha canción que me emociona moito porque creo que é a que marca o camino a seguir para ese algo que espero que chegue durante o ano que ven. Entón, o que estou facendo é encher este espacio alrededor da canción, un pouco o concepto, o contexto artístico, estou compoñendo, recuperando cousas, bueno, buscando sonidos un pouco para ter este traballo que non sei cantas cancións serán, non sei se será unha solamente, 2, 3, 4, 5, non sei, porque hai moitos condicionantes como os que falamos, non? Non sei que vai pasar, pero algo vai pasar. Pero que voi tamén este cambio un pouco na forma de traballar, non? Antes tiñas o disco, traballas sobre o disco tamén co condicionante ou ca circunstancia lóxicamente do crowdfunding e de que tiña que ser de outra maneira, pero tamén agora facelo un pouco sen tantas prisas, non? Sen a necesidade de quero facer isto desta maneira, senón pois vamos probando, non? Vamos a ver o seguinte tema cara onde levas, o seguinte cara onde vai e darlle forma un pouco Claro. quizáis volvendo máis ou menos, entre comillas, non, con matices, pero os teus orixes de fluir e que todo veña naturalmente sen quizáis tantos agobios, un pouco máis, pois, a ver o que a miña mente decide. Pois sí, totalmente. Gustaríame, estou intentando traballar en recuperar un pouco todo isto. De feito, é algo, isto formou parte de conversas que tiven durante estes últimos meses, non? Un pouco recuperar esta inocencia, non? Eu creo que é a mellor palabra que o pode definir. Entón, como que estou intentando encarar este novo algo
desa forma, un pouco máis pura, un pouco máis a ver que nos vamos atopando, non? Pero, o sea, xa está un pouco avanzado o imaginario este proceso, xa están referencias, hai moitas cancións, por suposto, pero está este proceso de seleccionar, de ver o mellor, bueno, que necesitamos un pouco para facer que este traballo sexa algo non é mellor a palabra, pero algo que se note un avance, non? Esta é a cousa. Non te vou a preguntar nin que hai detrás de mamá, nin que hai detrás das cancións previas publicadas en canto a que me contes a historia que, Vale. como xa dixen varias veces aquí, é unha pregunta que non me gusta facer e que un día, por exemplo, falando con Javi Chapela, nunha conversa aquí tamén, e despois fora, el me dice un pouco que non lle gustaba tampouco pois contar a historia que hai detrás para que a xente se imaginase un pouco o que hai, non? Que a veces hai historias que xa non porque señan personales, senón porque contas unha cousa, pois é difícil que a xente pois, se poda facer as súas ideas. Entón, que é o máis si pasou, o máis tolo que igual alguén che pude dicir de, boa, esta canción me lembra a esto, e ti pensando, pois estás moi equivocado porque non ten nada que ver, pero non che vou a quitar a túa idea de que esta canción vai por aí. Claro, é que no caso de mamá é moi evidente porque, claro, eu anuncio, vou sacar unha canción que se chama Mamá. Obviamente, o título está aí por algo. Un pouco para provocar en certa forma, non? Porque non é unha canción dedicada a esa figura materna, non? Sempre o digo. Pero o momento do anuncio era como, ai, que bonito, unha canción dedicada Para ás mamá. nosas nais, non sei que iso. E eu, bueno, a ver que vos encontrades con ela. Miña irmá unha vez díxome, este é o teu, Mari Carmen, tu hijo está en el after hour. Sí, sí. Doutra forma, pero máis ou menos. Pero sí que, o sea, non me molesta para nada falar das cancións porque sí que recoñezo que o mellor son un pouco críptico, pero tampouco creo que sexa algo malo per se, No. porque eso tamén creo que favorece que a xente interprete as cancións como necesite en cada momento, non? Entón, con mamá, pois pasa iso. Pasa, evidentemente, que a xente pensa que é unha canción, pois eso, dedicada ás nais, e que bueno, eu creo que se profundizas un mínimo, te das conta que ao final fala dun viaxe emocional, dunha ruptura persoal e dunha necesidade de identificarse e de atoparse a un mesmo. A máis, ten que ser bonito, non? Dicías, tío, non hasta que a xente pois poida ter as súas ideas e tal, pero eu considero moi bonito e moi precioso cando alguén escoita unha canción, se fai unha idea, e igual a idea non ten nada que ver co que se di na canción, pero eu, pa min, eu sempre defenderei, eu son unha persona, o digo moito tamén, que eu son moi inculta, eu non teño nin estudios Bueno, musicales, no sentido de que non teño estudios musicales, nunca valoro as cancións porque a canción este perfectamente a música, non sei que, a voz, non me meto nunca a valorar exactamente esas cousas, senón que a min sempre direi que para min unha canción é perfecta e un artista é perfecto e un proxecto merece a pena por moitas cousas, non, pero cando provoca cousas. E se ti faz claro. unha canción e a túa canción provoca algo, aínda que non teña nada que ver co que fai, xa, hostia, xa é algo que diste chapó, porque acabas de conseguir que pasen cousas. Absolutamente, e tamén hai que ter como dicilo, hai que ter esta cousa de soltar. Sexa a canción que podo estar compoñendo hai un cacho que non coñece ninguén, é miña, ten que ver comigo. Pero unha vez publico algo, forma parte do mundo, neste caso de internet, eh, non sei, é como que cando o teu fillo cumple 18 anos e se vai de casa. Hmm, sí, xa Non podes controlar o que está ocorrendo e non tes que controlar para nada. E de feito,
creo que intentar estar todo o día explicando e que o sea, este non é o significado, creo que non é para nada productivo e non creo que, que a arte trate diso, para Mm. nada. Sí, no, é que ao final tipo é eso, explicar unha vez, non? Unha canción é isto, e pois xa está, é como se agora alguén fai unha crítica da tua canción e incide en que falas da tua nai e fai unha crítica, un comentario moi estruturado, moi guai, e vas ti e lle dis, mira, es que no va desto, no, pois esa persona fixo ese comentario, pois xa está, pensou eso, pois mira, perfecto, xa está, porque ao final está aí, non? Que se ti non quixeses ou ti non che gustase que a túa música adquirise outra categoría, a túa música quedaba na tua habitación e non salía para que todos puidésemos chegar a ela. Eso absolutamente claro. E un apunte dunha cousa que dixeches. Eu creo que a incultura non trata sobre o que sabemos, o que coñecemos, o que deixamos de coñecer puramente, non? Porque eu tamén me podo considerar unha persoa moi inculta nun momento, pero a incultura para min é non querer saber das cousas. E ti, polo que me ensinas, és unha persoa moi con ganas de saber moito, con ganas de coñecer moito, e todo iso non ten que ver coa incultura, Pero, para mí. pero sabe que pasa? Que ti non te queres considerar artista porque non che gusta considerarte artista e a min custame considerarme xa, por exemplo, últimamente uso moito de divulgador musical porque un pouco o que Sí, fago non e nin eso me considero, o sea, mira que levo, pois eso, 220 conversas, moita música escoitada, moitos proxectos descubertos, moita cousa compartida, moito escribo mundo sonoro, fago críticas de concertos en mundo eh, sonoro, e tal, e aínda con todo, eu sempre digo isto de ser un ignorante porque digo, es que tal, outro día falando con unha persona me dicía, joder, pero es que tú escuchas mucho, tú sabes, tú tal, tú distingues, tú xa tes oído, buscas cousas, dice, igual non sabes o que como se toca unha guitarra, pero ti sabes que hai claro. música escondida detrás dunha pedra e eso xa esa cosa xa está aí, pero a min, vamos, a min sempre me vas a escoitar dicíndome cosas malísimas. O sea, eso é así. Bueno, son gajes do oficio, pero de verdade, o sexa, para min a incultura é, o sea, a ignorancia é non querer saber, e hai moita xente que non quere saber máis allá do que é o seu mundo. Sí. Para mí eso é o máis problemático, non? O sexa, que non queras ver outros modos de vida, outras expresións, outras culturas, outras formas de entender o mundo. Para mí eso é a ignorancia. Que eso é o bonito, sempre defenderei xa por ir rematando a conversa, que unha das cousas bonitas tamén e que é descubrir música nova en canto, ademais, estilos fora do habitual, porque ti podes ter os teus gustos musicales, as túas Sí, cousas sí. máis definidas e saber que o rock é o que máis che vai a chamar a atención, que o pop é o que máis che vai a chamar a atención, que o urbano, que non sei que tal, e vas a dedicarte únicamente a escoitar solo eso, pero ter a mente para ser capaz de recibir outros estímulos, porque Claro, nunca sabes o que che pode cambiar a vida. Unha canción, que artista che pode cambiar a vida, e eu digo isto sí que comento en serio, porque a min sempre digo, isto tardei hoxe en dicilo, pero hai un colega que ve todas as conversas, chupito por isto que vou dicir, a min Andrés Suárez na pandemia foi un auténtico salvavidas a súa música. Eu claro. pasei de non escoitalo prácticamente nada a que a canción despiértame máis unha serie de circunstancias se alinearon para que eso fose un punto importante nesa época de encerro e dende esa Andrés Suárez é vital para min, o levo tatuado e non me imagino a vida sen escoitar a súa música e é verdade, o sea, non me he escoitado moito del. De repente sí, pois hai que ter os oídos abertos para recibir todo o estímulo que poida vir e sobre todo tamén no caso dos artistas, cada vez estou máis convencido de que canto máis escoitedes ou máis poidades aceptar cousas novas, máis vos vades a enriquecer musicalmente nos vosos proxectos, aínda que ti ora non metas, por exemplo, o autotune na túa música. Pero Sí, igual pero da igual, saber sobre claro. eso pode aportarte cousas. Sí, a curiosidade, ou sexa, non estorba nunca a curiosidade. Ou sexa, me parece que é unha das facetas dunha persoa máis necesarias, non? Hm. E coñecer e non ter prexuizos musicais neste caso, e en xeral, sempre, non? Por supostísimo. Pero musicalmente falando, non ter prexuizos. Podes achegarte cara ao heavy metal, cara ao reggaetón, cara á música clásica, porque o mellor algo te acaba resonando.
non? O sea, hai momentos para todo e hai etapas para todo e é o máis bonito, acabar misturando e convertirte nun amalgama de todas estas influencias, non? Me Eh, parece o máis chulo. un exemplo perfecto deses cambios, por exemplo, a Moevo, roqueiro como el solo, o que fallaron para... Ahora sí que lle mete un pouco máis de guitarra e tal, Claro, claro. que lle dé un pouco máis de caña, pero precisamente rock non é, e aí está o tío, e aí se vai a ver, ven ya la hora a Coruña, segurísimo que se vai a comprar entrada para ir Claro, verlo, pero aí está e esa cousa, esas todo, neste caso a Moevo, Aaron, pois forma parte del todo iso. En nos concertos de feito, moitas veces, obviamente, temos unha parte máis urbana, digamos, non? E despois, pois, hai momentos de guitarreo tamén. E como que unha das cousas boas que ten ele é como que fai que todo iso teña sentido, non? Acabas creendo que estás vindo. A mí me parece moi guai. mira, xa por ir poñendo as últimas preguntas, coñecimos o Javier artista, o Javier cantante, o Javier músico, o Javier que saca cancións como lle queiras ou como lle queiramos poñer a etiqueta. Vamos a coñecer moi rápido dúas cousiñas solo, pero do Javier un pouco máis persona en canto a gustos musicales. Vale. Vexo aí atrás algo que xa me indica, non sei se é teu ou é da túa parella ou caíu aí de casualidade que xa me indica alguén que pode ser Sí. top na túa discografía, iba a decir na túa discográfica, na túa A ver. discografía. No, o sea, xa top, non. Pero sí que é certo que estiven no Eras Tour de Taylor Swift en Madrid o ano pasado, foi? Sí, o ano pasado. Sí, é moi guai, o sea, xa como que eu mira, tiven esta cousa de que eu non conectaba para nada con Taylor Swift cando foi o boom de 1989 e demais, eu non conectaba. O sea, xa me parecía moi guai o éxito que estaba tendo, pero non conectaba conmigo. Pero despois na pandemia, a través de Folklore, destes álbumes que fixo, bueno, que se notaba como unha cousa un pouco máis distinta do que eu pensaba, pois sí que me entrei moito nese mundo, en todo ese universo. A miña parella sí que é moi fan, como dende sempre, entón, pois, o ano pasado fomos a ver ao Eras Tour, que foi un espectáculo tremendo, se xa eso cando vaya por diante, un espectáculo pop dos que paga a pena ver, la verdade. Que opinas do último disco deste de Life of a Showgirl que houve moita... É que mira, vou preguntar porque houve moita polémica. Eu non son para nada fan de Taylor, me gustan as cancións, sí que me tería molado ter visto algún concerto de Eras Tour polo que está dicindo que toda o que envolvía a produción pareceume dun nivel supremo que merece a pena poder vivir. Pero sí que fun a escoitar este disco despois de ler moitos comentarios de vaya mierda de disco, non sei que, non sei canto, e a min, a verdade é que me entretuvo, non quixen quitalo, pero que opinas ti Non, deste traballo? o sea, non me parece para nada unha merda de disco, pero tampouco me parece, o sea, xa creo que hai ao final estou escoitando como 3, 4 temas, non? De 12. Sí que agradezo este exercicio de concreción un pouquiño, porque esta muller como que fai discos de 20 e pico temas, bueno, agradezo que sexan discos de 12, no que se note que tes feito unha selección de cancións, non? Pero, o sea, non me parece mal disco para nada, pero bueno, tampouco me vuelve loco como sí que me pasou con Folklore, con Midnights tamén me encantou. Pero tamén, isto é bo de cara a proxectos como a ti novos, no sentido de, oye, que non pasa nada porque unha canción que publiques non sexa tan boa, un disco non sexa tan bo, que estos son momentos, son circunstancias e pasan cosas, non? Creo que é importante tamén fijarse en figuras como dela que poda sacar un disco como este, que igual non é tan potente ou non ten tanto, non vai ter a mellor tanto percorrido como outros ou non vai ter pois tantas boas críticas para darse conta de, joder, si alguén como a Taylor pois saca un disco máis normalito, pois coño, si o meu segundo disco, o meu terceiro disco é máis normalito, non pasa nada e a seguir e xa está. Sí, sí, e logo está esta cousa de non tomarnos tan en serio, non? Ao final, facemos cancións. Se unha canción ou un disco sae mal,
pois hai unha. Tampouco é a fin do mundo, non? E unha das cousas boas, sí, se pode dicir, é que a memoria digital é dura moi pouco. Entón, moi ben, estaremos falando dunha canción que foi un pouco regulín durante unha semana, dúas, como moito, Sí. e despois xa estamos en outras cousas. E despois que tamén pode pasar, igual que che pasou a ti, igual que con Taylor, me pasou a min con Andrés, que non conectábamos tanto, era como, bueno, sen máis, e despois chega un momento no que conectas e igual unha canción, un disco que no seu momento non era tan bo, de repente se pode convertir en algo de culto Sí. para o gran público. Que eso tamén é verdade, que ti sacas a Mamá, por exemplo, igual non chega, non sei que tal producións ou non sei que, de repente pasa o mañán, polo que sexa, o X, sí. peta e de repente é a túa canción a partir de agora máis icónica para todo o resto da túa carreira. E estas cousas pasan, son cousas que escapan do noso control, e por iso te dicía, unha vez a canción está fora, pois non se pode querer controlar que está pasando con ela. Que outra música escoitas? Que outra cousa sí que igual sexa máis top na túa Pois discografía mira, personal? sí que falamos moito, ou sexa, antes, como hubo aí as bromas entre a Oreja Bengo e tal, sí que son moi fan de Amaral, por exemplo, como máis alá do puramente musical, eh, creo que son un dos grupos que máis he visto na miña vida, non? En directo, aparte que teñen un directo bestial, non coñezo a alguén que fora algún concerto seu e non quedarse embobado, porque teñen unha enerxía rebosante. O de Eva é É unha cousa locura. titánica. É É locura. unha cousa Eu vina titánica, sí. no son do camiño, sen ser eu para nada gran fan, sí que, como todos, temos esas 3, 4, 5 Claro, cancións que tal, pero pero eu estaba ali, eu quería ver a Estopa, claro, que estaba no outro lado, pero estaba xusto no medio dos escenarios. E estive en todo o concerto así mirando de non me puedo creer lo que estoy viendo, o sea, esto está siendo increíble. teñen un nivel impresionante. E máis alá do puramente musical, conecto moito tamén coa parte humana, coa parte de como vivir dentro da industria, non? Como atopar o seu espazo. Si que é certo que tiveron moitísima sorte, sobre todo nos 2000, con Estrella de Mar, Pájaros en la cabeza e demás, por suposto, pero eu sempre digo que como non falo tanto do éxito, senón como son o tipo de artista que eu me gustaría poder achegarme a ser. Non falo do éxito, Sí, sí. insisto, o sea, da maneira de entender un proxecto, de entender a relación coa música. E algún máis así que me podes Pois decir? mira, últimamente tamén estou escoitando moita música anglo, estou moi enganchado co último, bueno, co disco de Olivia Dean, moi unha tipa fantástica, vamos. Eh, é algo así un poquinho... outras cousas, por exemplo, que das cousas que máis me emocionaron, bueno, deste ano, por exemplo, Spanish Leather de Guitarrica de la Fuente, me parece un dos discos máis Traballazo. emocionantes dos últimos anos. E como proxectos tamén eu creo que este álbum, por exemplo, do que de Guitarrica, é como destes álbumes que fan avanzar a música, non? Un pouco como aconteceu con El Madrileño de Tangana, non? Que pode ser fan ou pode ser non fan, pero está facendo que a cousa avance, Sí, non? Tamén un pouco co Puta de Zahara, sí. que foron así un pouco de forma paralela álbumes rupturistas que provocan moita conversa e que provocan que se quedan no imaginario. E unha das artistas que máis me explotou a cabeza pola súa forma de contar, de cantar e de compoñer puramente foi Rigoberta Bandini. Para mí é das artistas máis impresionantes que está no panorama nos últimos anos. E xa por último, antes de despedirnos, antes de deixarte pois, uns minutos para que digas o que queiras xa como peche, a quen me recomendarías, a quen me dirías que ten que ser, que isto
claro, dicía outro día que a min xa me está sendo non complicado porque sodes moitos proxectos os que estades aí todavía que non entrevistei, pero xa como a quen traigo, quen podo levar. Entón agora estou vos usando a vos para que me fagades un pouco o traballo de veña, contacta con este grupo, con este artista, con non sei quen, que creo que merecen a pena que lle deas a posibilidade de escoitar a súa música e de poder levalos a Canle. Que me recomendarías así, se che ven agora mesmo algún nome á cabeza? Bueno, pois eu creo que o que terías que facer é completar este álbum de cromos do Son Emerxente, non? E, Eso sí. por suposto, tens que traer a Abril e, por suposto, tens que traer a Hablo Pablo, que, ademais, o que podes facer, así como idea, é facer unha entrevista doble Hablo Pablo con as lembranzas, que teñen aí un tema maravilloso xuntos. Creo que te podería quedar algo moi pintón, Pois anotado e de feito con Abril xa mirar de facer por la vida que tenemos a xente que non podemos vivir do que facemos non se deu cuadrado teño pendiente de contactar para esta tempada e con Hablo Pablo pois xa tamén é dos que teño Pablo es un tipazo, o sea, vai ser fantástico. así que fareiche caso e virán próximamente por aquí. Javier, tío, de verdade, mil gracias por esta conversa. Dixérache unha horiña e cuarto, vai un pouquiño máis da hora e cuarto. Aí vamos. Pero bueno, ahora xa non podemos botar o tempo atrás, É así que que nos gusta falar e que, claro, me invitas e xa sabes para que me invitas e xa sabes como me poño. de verdade, foi un auténtico placer terte por aquí, tío. Creo Moitas que gracias a ti, saliu unha Dani. conversa con moitas cousas interesantes destas que merecen a pena. Todas merecen a pena, lóxicamente. Todas as que fago, todas hai Sí, cousas bonitas, pero sempre hai algunhas que hai así pensamentos, hai ideas que me gusta que salgan e que se profundicen ou falemos. Así que espero que ti tamén pasases sí, por un bo suposto. anaco. Foi maravilloso, Dani. Moitísimas gracias e moitas gracias tamén por este espacio, por dar visibilidade a tantos proxectos que están aquí loitando bueno, por entrar no panorama. Así que moitas grazas pola miña parte e pola parte de todos os demais. Como din os xóvenes, querido público, stream mamá, ide a escoitar Sí, sí. Javier Lago. Gracias pola promo, que se fora por min. Hai que, oye, aparte leva todo o tempo aportado aquí debaixo, que sempre me gusta pois que dé algo asociado, aparte lógicamente o teu nome debaixo, que aparece tamén, pero que haxa algo asociado e que a xente vai a escoitar, que lle dé unha oportunidade a túa música e que se en algún momento coincide que actúas, pois que vayan a facelo, porque como sempre digo, e con isto xa me despido, escoitar en Spotify, en Tidal, en Apple Music, en Bandcamp ou en calquera sitio onde hai música digital está moi ben, é moi necesario porque está na túa casa e disfrutas da música, pero non hai nada xente como a ver a música en directo e como por exemplo con Javier Lago que sempre digo que os que vides por aquí teño que vervos en directo, eu a ti teño que volver a verte en directo, pero xa podo dicir que te vin actuar e xente de verdade, se o ano pasado mereceu a pena, xa con este niño que leva polo medio e con lo que viene, o seu directo ten que ser xa cada vez unha locura. Xente, gracias por ter visto esta conversa, atentos a todo o que se ven aquí na Canle, vémonos. Onde? Moitas Onde gracias, haxa Dani. música en directo, porque la vida sen música es unha puta mierda. Javi, de verdade, moitas gracias. Moitas gracias, Dani. Aperta. Chao, chao.